Pois decidinme unirme a Creafogar porque pareceme que é unha iniciativa super necesaria aquí en Galicia porque temos moitísimo talento, hai moitísimos decoradores, interioristas, arquitectos, artesáns creo que é unha maneira de poñer en valor. Para mí un evento como Creafogar é relevante porque dannos espazo os artistas que estamos aquí en Galicia, que estamos a facer cousas moi interesantes, moi innovadoras, é unha maneira de darnos visibilidade, aportar valor a nosas marcas e que aparte é un evento que non me perdería por nada. A marca que Cristina Velasco Mora facemos xusto este ano 10 anos facendo artesanía con papel. Para min esta intervención que teño pensado facer en Creafogar vai ser moi importante, vai ser como algo moi artístico, moi arquitectónico. É unha faceta que me gusta moito explotar agora miña. Non tanto facer flores, que tamén encantame, sino facer algo como máis artístico, máis arquitectónico. Entón, esta para min é unha oportunidade enorme para celebrar estes 10 anos e ademais dar maior visibilidade a esa faceta miña que non teño moita oportunidade en sacala á luz. A miña intervención en Creafogar ainda temos que rematar e ver máis ou menos como vai ir a cousa, pero vai ser todo en tamaño XL. Vai ser grande e vai ser algo distinto ao que teño acostumado a facer ata o de agora.